O ozono é un gas de cor azulada e olor forte que está formada por 3 átomos de oxígeno. A cantidade de ozono na atmosfera é moi pequena e concéntrase nunha capa delgada situada a uns 25 km de altura chamada ozonosfera. O ozono estratosférico protéxenos das radiacións ultravioletas que son nocivas para todos os seres vivos.